Isto empezou, xa digo, fai uns 40 anos, aproveitando que aí había unha sala de festas que funcionaba moi ben, pois ocorreuse a meus pais a idea de abrir un bar e despois ao final foise convertindo nunha casa de comidas que foi durante prácticamente todos os anos que levamos abertos e despois xa pedían tamén sitio para dormir e foi así evolucionando pouquinho a pouco. Hubo uns anos aí que predominaba o que era o que chamaban o tempo da movida, que durou bastante. Esta calle estaba moi... era o que era a peatonal, pois era esta calle. Era onde estaba todo o centro do que era a movida e enchíase todo. Desde aí do cruce de abaixo hasta ali arriba, casi non se podía pasar co coche. Aproveitando tamén abrir un montón de pubs nesta calle, agora casi non hai ningún. E nós de momento pois seguimos funcionando, pero bueno, se hai alguén que o queira seguir levando, miña filla por exemplo, pois a ver se lle podemos deixar tamén o testigo.